María, que nos vas a mostrar hoxe? Que nos recomendas? Pois hoxe imos falar dunha lenda. Unha lenda. Unha lenda. Sempre suelen ser divertidas e moitas veces coñecidas. Eu esta non a coñecía, por exemplo. Mira, Xosé Antonio Perozo introdúcenos pois no pianista de Cans. Resulta que na aldea de Cans, cerca do Porriño, donde fan o festival de cine de Cans. Pois ali hai unha rocha grande que semella un pianista a punto de tocar o piano. Entón, polo visto, eso ten unha lenda, porque supónse que é Pedro Chamorro, polo século XVIII, era un rapaz que desde ben pequeno gustáballe moito a música, el seguía moitas veces o que era o gaiteiro da aldea, non? Que era moi habitual, o vello gaiteiro da parroquia. Entón, a partir dai, dese punto de partida, vai nos contar esa historia de onde provén a lenda do pianista de Cans, pero dun xeito, bueno, digamos que como si volvese atrás, se metese no papel do pianista. Do pianista e conta moi interesante. En primeira persoa. A ver, realmente, claro, é que está feito... Ten ilustracións, para público máis pequeno, pero a min resultou moi interesante tamén. Bueno, sempre decimos sobre todo o mesmo, porque non coñecemos esta figura. Efectivamente, porque non coñecemos... E a lenda, non? Que si de feito, si cando vayamos por Cans, temos que fixar na pedra, na roca, a ver como está e si vemos. Porque non todo o mundo ve o mesmo, cando non é moi real. Eso tamén é certo, sí. Está dedicado entón ao Pedro Chamorro, ilustre músico e compositor. Pois moi ben. Editorial Auga, Auga Editora, de Fran Muñiz. Pois xa saben, para coñecer a historia de un músico galego que ten como referencia unha rocha, non? Na parroquia de Cans, na aldea de Cans, non deixen de ler este libriño, esta lenda, escrita por Perozo, por Xosé Antonio Perozo. A grande epopeia do pianista de Cans. De Editorial Auga.